seus en Xurxo e encárgome un pouco da parte da oficina e da produción e tamén da distribución da compañía do Elefante Elegante. Son Laura Duarte, que me encargo da produción xunto con Xurxo, María e Gonzalo, en realidad, e tamén da comunicación. E eu son María Torres, que son a actriz e creadora xunto a Gonzalo Berreiro, pero tamén son produtora e coordino o equipo de distribución, fago tamén labor de distribución con Xurxo e coordino a produción con Laura. A distribución consiste principalmente en poder mostrar os espectáculos e as creacións que facemos e poder presentarlles aos programadores, aos concellos, aos festivais, a xente que pode programalo, que pode levalo nas súas programacións e tratar de mostrarlo, enseñarlo, decirle un pouco como é, cal é a nosa metodoloxía de traballo, como facemos as cousas e conseguir ou tratar de que esa xente sinta un pouco de atracción hacia ese traballo noso. Moita atracción. A comunicación consiste, sobre todo, en amosar que ou quen é o Elefante Elegante e amosar tamén o que fai, non? E que fai que conecte co público que temos, tanto no meu caso máis digitalmente, digamos, para que despois tamén cheguen a esa parte máis de chegar ao teatro e que entendan un pouco cales son os valores ou a forma de facer ou as obras incluso do Elefante Elegante, un pouco todo o que hai detrás. E a produción que facemos nós tres máis Gonzalo, facer posible todo isto, por unha banda conseguir a financiación para crear os espectáculos, pero logo tamén, unha vez que están creados os espectáculos e están distribuídas as representacións e comunicadas, organizar todo o traballo de equipo para que todo salga ben o día que se representa a función, que parece algo moi lixeiro, pero que en realidade é enorme, como o traballo de xestión entre os concellos, a administración, cando esa función é contratada a través dunha rede, e cos nosos equipos e con Laura, que leva a comunicación, non? A engranaxe para que todo o mundo saiba onde ten que estar, cando ten que estar e que teña descrito como vai ser o seu traballo da maneira máis real, máis acorde coa realidade posible. Produción é esa persona que te soluciona a vida. Produción é esa persoa que lle presenta os problemas e aporta solucións, que sabe xestionar equipos e que sabe chamar 15 veces ao técnico de X sitio para saber se a las 17 atende o teléfono e te di como está dotada a sala, por exemplo. Por exemplo. É unha persona con moita paciencia, con moito don de xentes e... Sí, tamén un pouco, non sei, dá un pouco a sensación como dun puzzle, tamén, un pouco poder xuntar todas as pezas para que ao final a parte técnica ou a parte das datas, tamén a parte da financiación ao primeiro, organizar os tempos, para que todo ese traballo xunto de diferentes persoas, o que podemos facer todo o equipo, cada un no seu pouco, no seu punto, conseguir chegar ao día da representación ou do espectáculo, que todo salga ben, que este todo o mundo no seu sitio, que todo empece no seu momento e que todo salga ben. Esta forma que temos de funcionar agora, en que temos a sorte de ter unha persoa que se encarga máis de distribución, outra persoa máis de produción, de comunicación, eu creo que estamos chegando a un punto de funcionamento moi interesante en que cada un ten máis claro que é o que fai e estamos perfeccionando esas formas de, por unha banda, cada un facer mellor o que fai e logo coordinar todo eso, que como ten un lado maternal de ver como cada un fai, ver como cada un tomar unha distancia, pero estar sempre pendente para dar autonomía ás persoas que traballan con nós e que elas podan crecer e tomar máis responsabilidades, pero ao mesmo tempo correxir desviacións, solucionar problemas que poidan xurdir e poñer en contacto tamén as diferentes partes dunha forma o máis eficiente posible, e iso é un desafío tamén, a eficiencia, porque podemos coordinar
dunha maneira máis solvente ou tropezando. Entón a cuestión é facelo cada vez mellor. Como que a produción, a mí dá a sensación de que está como en todas as fases prácticamente, non? Tanto a pre como a produción propia do momento, como a post. E isto ocurre tanto na creación como logo nas diferentes representacións, que podríamos dicir que aí está pre, pro e post, digamos, para cada evento e cada fito que existe. Logo, no caso de comunicación, tens que comunicar en base ao que xa existe, non? E dificilmente comunicamos cousas que aínda non están existindo. É certo que ás veces, como é o caso deste documental, non? Que estamos contando un proceso, pero é algo que xa está sucedendo, non? Entonces eu creo que a comunicación aparece sempre cando hai algo que contar. A boa comunicación, sí. Porque é verdade que tamén parte da comunicación é crear o apetito de algo que vai vir, e iso non é a precomunicación, non sei a nivel técnico como se chama, pero algo que eu creo que facemos ben, que tamén hai que decir, é que realmente temos cousas que comunicar. Sí. Porque eu, que cada vez uso menos as redes sociais, vexo que está vendendo fume moitas veces, e facendo publicacións e cousas, e dices, isto é solo porque hai que comunicar, porque ti estudias marketing digital e te din que unha empresa ten que ter tantos posts por semana. Se non tes nada que comunicar, xa é vacío. Entón eu creo que estou moi orgullosa, tamén porque traballamos moito, que a nosa comunicación está chea de contido. De feito, hai moito máis contido que non se comunica porque non damos para máis. E bueno, desde o punto de vista de distribución, empezaría, moitas veces tamén empeza o feito de que a comunicación tamén traballe antes, adianta un pouco o traballo de distribución, o feito de caixa. Información nas redes sociais, que haya comunicacións previas, xa fai que cando a distribución chegue, cando eu no meu caso empeza a falar con xente, con programadores ou con festivais e demais, xa sepan que se están facendo cousas. Entonces, un pouco pola pregunta do orden, non? Que era por onde iba, tamén ese orden que podría parecer que de primeiras chega a distribución, hai veces que a comunicación xa fixo como pretraballo primeiro que facilita, ou que facilita a distribución do traballo seguinte. E despois, en canto a orden da distribución propiamente, moitas veces é constante, non é si que hai campañas ou momentos que poden ser máis intensos, pero a xente ten que saber o que se está facendo constantemente para que non se esquenzan, para que haxa unha presencia do que fai a compañía constantemente, que se sepa que se está facendo. O máis importante a ter en conta é iso, non perder a esencia do proxecto que estás comunicando, porque ao final é unha ferramenta para ese proxecto, non ao revés. Moi bom, sí, porque moitas veces parece que a propia comunicación é la cosa. E claro. E that's not good. Sí, eu sou partidaria de que non. É a morte do artista, a mí me parece. Por eso todo se homoxeneiza e todo igual. Claro, para min é super importante que non nos supeditemos todo a comunicación ou que acabe sendo o proxecto en sí comunicar cousas valeiras, que aquí é difícil de facer porque realmente pois hai moito contido, pero sobre todo respetar que o que contamos é fiel ao elefante elegante. E logo, ter en conta a coordinación de que cousas teñen que suceder, ter un calendario e decir, bueno, pois sucede unha actuación este día, entonces, pois, X días antes teño que publicar algo para que a xente se poida enterar, ou así. Entonces, bueno, ten moito tamén de coordinación cronolóxica con que as cousas sucedan. Para conseguir esa data, falar con un programador, tratar de que les ou che pidan unha data ou propoñer tú unha data si non se chega. Normalmente chegas a un acordo, que pode ser que a data que nosotros teñamos libre se non a teñan libre ou ao revés, e normalmente buscar ese acordo ou ese que conflúan esos dous intereses, chamadas telefónicas ou correo electrónico, demais ferramentas, ou presencialmente, se nos vemos, cando hai feiras ou cando hai festivais, e a partir desa data empezar a camiñar e facer todo o traballo e enlazalo un co outro. A dificultade de conseguir unha data é encontrar ese punto entre crear apetito no programador, na programadora, e non ser pesado insistindo demasiado porque están super saturados de propostas. Hai que ter un don
para saber cando estiro a corda, cando afrouxo a corda, chamo a este sitio outra vez ou vou a recibir unha resposta fría porque xa teño chamado. Bueno, é unha alquimia. A primeira fase de traballo de comunicación para min ten moito que ver con preguntar moito, entender moito, pois eso, neste caso, para un momento precioso, pois falar moito con María e Gonzalo. A veces non se dan tanto cuenta, pero eu fago preguntas en plan vir ver os ensaios, que claro, como Pode ir ver un ensayo? Sí, claro, claro. Laura, ven sempre que necesites. Exacto, entonces pois, bueno, intentar educadamente meterme un pouco esta cociña de saber de que vai ir a cousa. Unha vez entendes de que vai, pois creo que ten moito de que a xente non pensa tanto que a comunicación ten moito desto, pero de organización, de decir, vale, que conto agora? Que ten sentido contar neste momento para agardar a carta de contar máis adiante, non? Porque se contamos todo ao principio, a veces logo quedaste así cousas que contar, entonces bueno, sempre hai algo. A dramaturxia da comunicación. Sí, tamén, e que eso teña coherencia coa dramaturxia da obra, da compañía, do proxecto. Outras veces eu considero tamén un reto o feito de saber cal é o momento indicado no que facer fincapé ou no que pode xerar máis interés a labor da distribución. Moitas veces os programadores, dependendo do momento, están facendo unha cousa ou están facendo outra, concellos pequenos no que non hai moita xente para facer ese traballo e fan pois cousas de cultura Nadal, cousas de cultura de días puntuales, as redes de Diputación, e saber en que momento, pois agora é o feito de propoñer ou de mostrar o traballo e aproveitar a atención que les poidan dedicar nese momento, se non ao 100%, pois a máxima atención que che poidan dedicar para que seña un traballo efectivo e, sobre todo, máis que efectivo, eficiente por ambas as dúas partes e, sobre todo, tamén por a nosa parte desde o elefante, claro. Creo, valga a redundancia, creo que sendo un pouco insistentes coa comunicación, igual, non? Hai cousas que é moi importante que chegue a información. Entonces, bueno, pois tanto a través de correos como de chamadas ou así, pero bueno, principalmente no caso de produción e así funcionamos moito por correo, ¿no? Entonces, digo da insistencia porque, bueno, creo que é moi importante para a produción, polo menos, ter sempre un check de que todo chegou, que todo está confirmado, que todo está ben atado, ¿no? Para cando cheguemos a un sitio que non haxa sorpresas, que non haxa despistes ou que é sinxelo que ocurra, ¿no? Entón, como traballamos con persoas, e somos persoas, é moi fácil que non somos máquinas, que haxa errores humanos. Entonces, dende a miña parte, polo menos, comunícome co resto do equipo dunha maneira un pouco insistente, pero que creo que é importante para favorecer que todo saia ben. Tanto na comunicación como na produción, algo que me gusta é que é un traballo moi variado. Entonces, a min como que me gusta moito sentirme na valla suiza, de decir, pois tanto poder entreterme grabando vídeos como escribir textos para redes, como logo vir a un ensayo, ver o que se está facendo, vir gravar cousas aquí, ou incluso os Excels, que a la gente non le suele gustar moito, pois hai outra parte de que a Laura máis cuadriculada que lle gusta moito estar aí encaixando as cousas, sentir que conseguir eso, financiación ou así, pois como que me parece moi bonito ter a sensación de que fago como un compendio de cousas que logo cando veño ver a obra digo, pois mira, as pequenas cousiñas que eu fun facendo permiten que isto este aquí hoxe. Buscar un pouco a coherencia, ¿no? Decir, vale, que teño eu xa entre mans que eu diga, co meu prisma podo contar isto desta maneira, porque me gusta ou me atrae esta parte, ¿no? Entonces, facer encaixar todo o que xa está, con poder contalo dunha maneira que eu tamén considero miña, pois, faime, é como a parte que máis me gusta, ¿no? Tamén un pouco poñer
un poquito de mí en cada cousa. E este aspecto que la di non deixa de ser interesante porque é moi sostible, porque somos unha compañía en que como individuos estamos todos bastante conscientes pois da crise climática nas nosas vidas, e o concepto de sostibilidade é un dos que se basea o noso futuro como sociedade. Entón é como que estamos intentando aplicar a sostibilidade a todo, non? Entón, falábamos hai uns días nunha reunión, vamos pensar nun proxecto, pero ese proxecto non pode vir da nada. Como facer que eso sexa sostible? Significa algo que xa teñamos entre mans, non vamos facer spoiler do que vai pasar o ano que ven, como transformar isto nun proxecto, pero xa que non veña da nada, porque hai que pedir financiación, porque necesitamos sobrevivir como compañía, é como ser coherentes. Cal é o seguinte paso? É como se tiveramos unha bola. Con estes datos, como ser sostibles, como avanzar. Unha cousa que me gusta é o feito do trato ca xente, de falar cas persoas, de que haxe unha comunicación, de falar cas persoas, de chamalas ou de velas e que se acorden. Da última vez que estivemos con un espectáculo no seu concello, no seu festival, e que lles gustara, pois si, estuvestes aquí fai X tempo e a xente gustoulle moito. E tamén cando se acaba de actuar ou finaliza un espectáculo, feito ese feedback de que estuvo todo ben, de que todo saliu como tiña que salir, de que non houve problemas, e esa é unha parte que a mí particularmente me gusta, sobre todo o trato humano e o feito de como que cando se acaba que salira todo ben, que non houbera ninguna sorpresa, ninguna cousa mala que che faga pensar que non fixeche unha parte do teu traballo ben, claro. Gústame moitas cousas, xa noutros aspectos xa o dixen, pero algo que non sei se é que me gusta ou que me enorgullece é cando sinto que as cousas funcionan e que traballo con xente coa que comunico ben, que a pesar de ser un obxectivo, necesitar uns ingresos para funcionar, conseguimos ser coherentes e funcionar tamén como empresa, porque é esencial, e ver eses resultados nos diferentes campos, ver que eso en gran parte gracias ao meu labor, porque teño tendencia a esquecerme, a ir tanto as responsabilidades e de vez en cando a decir, ostras, estamos facendo todo isto. Isto é enorme. É verdade que moitas veces custa demais e o meu obxectivo é intentar deixar menos pel polo camiño e conseguir ter espacio para min, pero gústame sentirme wow, isto é moi difícil, estamos un elefante enriba dunha pelota facendo equilibrios porque é moi complicado e ten uns precios a pagar moi elevados, pero cando vexo o brillo de distribución, o brillo de comunicación, este proxecto sale adiante, que estamos facendo ben moitas cousas e outras hai que melloralas, pero gústame sentir que ver os resultados.